As expectativas de ocupación hoteleira durante a Semana Santa superáronse en toda Galicia e nalgunhas zonas chegouse incluso ao 100%. Nas Rías Baixas estuvemos rondando o 90%, é dicir, que tivemos unha ocupación moi importante no sector hoteleiro e iso nos marca unha tendencia, nos fai pensar que daqui ao verán pois o sector turístico vai a continuar con moita forza e vai a continuar sendo un sector económico fundamental para a nosa economía. Unha das maiores sorpresas en canto ao turismo na Semana Santa foi o Camiño Portugués, que conseguiu situarse na segunda ruta con maior afluencia de peregrinos. Esta Semana Santa vimos un notabilísimo incremento dos peregrinos, tanto a nivel xeral, xa dixen a cifra, 14.000 peregrinos, prácticamente un 61% máis co ano anterior e un incremento moi notable do Camiño Portugués que se sitúa no segundo posto con un tercio dos peregrinos aproximadamente e tamén cada vez máis e tamén se percibe en Pontevedra cun porcentaxe de estranxeiros moi importante. Para poñer en valor aínda máis o Camiño Portugués, o conselleiro de Cultura e Turismo percorreu un tramo do trasecto xunto ao candidato á alcaldía de Pontevedra, quen, a pesar do balance turístico positivo, criticou a escasa promoción da Semana Santa na cidade. Quizás echo de menos desde el gobierno local que se potencie, por ejemplo, la Semana Santa, que en Pontevedra es maravillosa y creo que se podría aprovechar, se podrían establecer sinergias y se podría hacer que la Semana Santa de Pontevedra, que es maravillosa, tuviese al menos tanto nivel de conocimiento como otras Semanas Santas de Galicia, porque para mí la de Pontevedra es mucho más bonita y más interesante y creo que no se está explotando desde ese punto de vista. O que está claro é que o turismo na cidade continúa medrando e estes datos son soamente un paso máis para converter a Pontevedra na capital do Camiño Portugués.